Desde que entrei no mundo da billarda, pois fixe moitos kilómetros, en especial unha vez que xa iniciada a liga, e sobre todo cando hai fin de semana nos que hai xornadas, incluso en algunhas hai 4, non podemos ir a todas, mas como algúns son de mañá, outros a tarde, pois sí que temos ido. A vez que máis fomos ata agora foron a Tres Abertos e foron moitísimos kilómetros. A verdade que non estou contento porque tamén isto lévame a coñecer toda a xeografía galega e lugares onde nunca fora. Este ano a entrada de Bateas na Liga da Conferencia Centro foi moi importante porque aportaron, sobre todo, moita ilusión. Foron a todos os abertos, sempre levan moita xente, incluso colaboran con outras conferencias, teñen ido xogado a Coruña, teñen ido xogado a zona norleste, sí, é unha impulsión importante para a continuidade da Liga da nosa conferencia. A primeira vez que xoguei a billarda foi con 8 anos no colexio, fui de Portonovo. Na LNB infiltreime con 13 anos por mediación do meu primo que falou con dous veciños de Dorrón que querían formar un equipo de palonadores de Sanxenxo. Nunca pensei que fora a chegar tan lonxe na LNB despois de gañar na Conferencia Centro. Sinto-me orgulloso e intentarei ganar en todas as conferencias as que vayas o maior número posible de xornadas. A ver, o campeón! Aquí a pé de pista no Norleste, hai que, con este pequeno documental que se fuxo Bateas para a Liga Nacional e para a conferencia, creo que é un pulo moi positivo, porque un pouco rompeu ese mito de que os desplazamentos tiñan que ir coordinados por estruturas moi grandes de autobús e todo eso. Os Bateas deron o paso, guindaron os mexilóns, profundizaron nas profundidades da LNB como ten que ser, con estruturas moito máis áxiles e intercomunicando as conferencias. Non, eu creo que están sementando un odio en todas as conferencias como ten que ser. Odio competitivo, claro. Porque estou en Bateas, pois moi sinxelo. Fixeron unha oferta de millóns e decidín cambiar de pasarme dos Forabolos aos Bateas. Todo por cartos. Pois penso que a chegada deste equipo lle deu, digamos, un pouco máis de emoción á nosa conferencia, porque había uns equipos xa moi consolidados, pero chegou un equipo con bastante calidade. Tamén foi un pouco, queremos que a Liga do Noroeste quede aquí, entón todos os equipos, digamos que canto xogan Bateas, hai máis rivalidade con Bateas que entre os propios equipos da conferencia. Pero penso que foi interesante, que lle dá máis emoción á nosa conferencia. Este é o CAR que Bateas ten en Compostela. No CAR de Bateas en Compostela todas as semanas adestramos, os mércores á tarde e incluso hai algunha semana que adestramos 2 días. A primeira vez que xoguei billarda foi no instituto, un día de agosto, que recordo que facer as billardas co mestre, que nos ligou, con a lixa. E dali a 3 meses, recordo que o meu primo era verán, e dixe, nos vamos xogar a billar, e que merda é iso? E non quixen ir, foron meu irmán e Maisel, e outro día fun con eles, expliqueime con eles, empecé a xogar, e daquel día abertos a liga, todo. Eu empecé a xogar a billarda de neno na parroquia de Dorrón do concello de Sanxenxo
Ali polas tardes pois xogábamos no Camiño. Despois, na miña etapa escolar, empezou a vir o fútbol e xa xogábamos máis con unha pelota. Despois, pasado o tempo, xa na miña estancia na universidade, no ano 2009, entro en contacto coa Asociación de Xogos Tradicionais de Compostela e lévanme a participar por primeira vez na LNB. E gañador absoluto do torneo foi Xan Rodiño. Sabedes que foi ganar o Lacón alguén que lle gusta moito. Un que por prescripción médica non pode comer Lacón. Pois foi no 2009, finais do 2009, cando este home que está aquí ao meu lado me dixo se quería ir a xogar unha xornada na Conferencia Sur que coincidía en Bueu. Bueno, eu xogara de rapaz ali polos camiños de terra, xogábamos a billarda e desde rapaz pois nunca volver a xogar. Fun con el a Bueu a ver como era o sistema de xogo e empecé a xogar ali en grupo e quedei primeiro de grupo, sin moito esforzo. E despois na segunda ronda pois xa me eliminou Gil, un golpe de suerte que tuvo, un golpe en dous golpes meteuna e claro, fallei. E bueno, gustoume o sistema de xogo, de competición e despois seguín indo a todas as demais xornadas. Supuxo o conflito. Non había problemas na LNB ata que chegaron os bateas. Rapidamente comezaron as pelexas e faíscas e bateas, problemas étnicos, que se estes padecen teñen o RH positivo, nos temos o negativo. Nada, foi un desastre. Eu creo que a LNB Sur corre un grave perigo de extinción e débese claramente a chegada dos bateas a nosa conferencia. Se debe haber polo menos pois 60 e tantos anos. Que non xogo nin a bola, nin o... Sabes como lle chamábamos nós? O pateiro. Cadenas cristadoas, ademais. Bueno, no, eu a cachixa, que como lle chamamos en Bueu a este xogo, pois xa, sabei de neno hasta ben mozo. Logo xa, ao pasar, ao enterarme de que había pois a Liga de Billarda, dende houve un torneo en Bueu, xa participei e dende entón, pois, xa hai 2 anos que estou participando. A verdade é que me gusta, entretido e divertido. Campeón, es mucho más que campeón, Iván de Bateas. Despois, a campeona do torneo, neste caso, é Maica de Bateas, está por aí. Un aplauso para ela. Debut de victoria por primeira vez. Espera, non te vayas. Que ademais... Un aplauso para ela. Campeón de balados, aquí otra vez con nos, Iván de Bateas. Un aplauso para él. Campeón individual, o torneo de Alberto de Mas, para José Rodiño de Bateas. O campeón por equipo no torneo, si alguien tiene alguna dívida, Bateas. Fillos de mariñeiros e labradores,
Bateas somos palanadores, o noso obxectivo é o varal. Golpeamos forte para avanzar, enterraré a herba e asfalto, sempre bateas no máis alto. Enterraré a herba e asfalto, sempre bateas no máis alto. Pois eu xa coñecía a xogo da billarda, mas non lembro haber xogado nunca de cativo. En torno ao verán, cando o meu primo Luís me comentou que había entrado en contacto con 2 palanadores, eu comecei a tomar un pouco máis conciencia do que era o deporte, foi así como comecei na Liga Nacional de Billarda. Pois eu nunca xogara a billarda, non? Coñecina un pouco por internet, entrando en diferentes webs, sobre todo en Vieiros, aí xa vin que existía o xogo e xa me fui interesando. Eu vivía fora e cando voltei xa contactei coa asociación do Varal e xa me deron os contactos de outra xente que era tamén da miña zona. E xa contactei con eles e xa formamos a equipa, estamos na liga. Bos días, estamos aquí no Aberto das Estrelas, estamos preparándonos para comezar. Bueno, pregúntame que se presentou por esta conferencia, para a conferencia Bezouqueira, a incorporación do equipo de bateas á conferencia. Pois para nós, o que representa é unha axuda moi grande para a organización dos actos, unha aprendizaxe importante porque ves xogar xente que xa leva uns anos aí dándolle a billa e pegándolle ben, e para nós resultou bastante gratificante e axudou moito nesta conferencia o equipo. Moitas grazas, bateas.